O vindeiro 15 de agosto cumpriranse 6 meses dende que o Villa de Pitanxo afundiu en augas de Terranova e as familias dos 21 falecidos manteñen a súa loita para que se baixe o pecio. Pero no les quepa ninguna duda de que haremos todo lo necesario para que los 21 fallecidos en el Villa de Pitanxo puedan descansar en paz con justicia. Hoxe concentráronse diante da subdelegación do Goberno en Pontevedra para denunciar a inacción do Goberno central. Acusan a Pedro Sánchez de incumprir o compromiso que adquiriu coas familias. Presidente Sánchez, ¿qué trata de ocultar? ¿A quién trata de defender? No lo va a conseguir porque las 21 familias no nos vamos a cansar. Pasen 1, 2, 9 o 18 años, pero esto se parece mucho al Alvia, se parece mucho a Spanair y se parece muchísimo al Ya 42. Políticos que no asumen sus responsabilidades, que tratan de tapar y ocultar información, que culpan a terceros. Onte o presidente da Xunta de Galicia entregou a Pedro Sánchez unha carta das familias na que lle pedían que se baixe o barco afundido, pero segundo lles trasladou Alfonso Rueda, o presidente estatal mantivo a postura que xa lles presentara a ministra de Transportes aos familiares. Non porán en marcha o operativo, alo menos que sexa un xuiz ou a Comisión de Investigación de Accidentes e Incidentes Marítimos os que o soliciten. ¿Por qué la CIAIM, que es el órgano competente en esclarecer lo sucedido, no pide bajar al barco? ¿Por qué no han solicitado para investigar el siniestro el apoyo de medios del Estado sin que, como puede ser en otros hundimientos como el Sin Querer 2? La CIAIM está recibiendo presiones para que no se solicite la bajada al pecio. Ante esta situación, as familias fan un chamamento ao sector privado. Piden que algunha empresa lles facilite un barco para trasladar os equipos necesarios a Terranova. Solicitamos a empresas privadas, solicitamos a particulares, a gente buena de este país o de otros, que nos ayude y que disponga de medios para poder mandar ese material a Terranova, que nos ayude, que nos preste, pues eso, un buque de las dimensiones indicadas para que las labores de búsqueda y de esclarecer los hechos que pasaron ese 15 de febrero se aclaren. As familias apuntan que o tempo para realizar esta operación está a esgotarse. Segundo os expertos, tería que realizarse nos meses de verán.